that's another. It's like Culver's fault, man. It's like Culver's fault. Hey, what is it? Can you pick it? O Concello de Cambados obrigou a desmontar un posto de venda ambulante de exemplares da autobiografía do exnarcotraficante Laureano Ubiña de camisetas promocionais do seu libro. A licenza para o posto nas festas do Albariño fora solicitada por unha terceira persoa. Ubiña xa solicitou ao xulgado medidas cautelares contra a decisión do Concello. Momentos de tensión os que se viviron na festa do Albariño de Cambados entre Laureano Ubiña e a policía local cando se achegaron ao posto ambulante de venda de exemplares de autobiografía do exnarcotraficante para controlar que se recollera a mercadoría tal e como requerira o Concello. Previamente, o solicitante do posto, unha terceira persoa que pagara 200 euros por a licenza, non fixera caso ningún da resolución do Concello para inhabilitar ese posto, nas que aludía a que a venda de certos produtos prexudicaba a imaxe de Cambados. Nunha festa do Albariño que está a transcorrer coa máxima tranquilidade, onte na vila se viviu un episodio polémico. O Concello de Cambados mandaba retirar o posto que instalara xunto a Casa do Mar o exnarcotraficante Laureano Ubiña como punto de venda do seu libro. Era un posto ambulante dunha muller de Pontevedra. Ela había pedido un permiso para roupa na Avenida de Madrid, estaba vendendo o posto instalado no paseo na Casa do Mar, ao lado da Casa do Mar, estaba vendendo libros, máis unhas camisetas e unhas pañoletas, e nas pañoletas pois poñía ele a Festa do Albariño, e poñía a Winston de Batea e outras hierbas, non sei que, claro, Festa do Albariño é unha marca que está patentada polo Concello de Cambados. Hai que pedir autorización para poder utilizarla a nome de terceiros para lucrarse, sexe económicamente ou lucrar a súa imaxe persoal. Entendemos que o único que fai é manchar a imaxe de Cambados con cousas que xa pasaron hai moitos anos e que realmente esta festa, volvo a repetir, o importante son as adegas, os viños, o viño albariño e os viticultores. Finalmente, o stand permaneceu poucas horas aberto. O Concello decidiu revocar a concesión por motivos de interese público. Hoxe, a alcaldesa explicaba que o goberno devolverá a Ubiña as taxas aboadas por ocupación de espazo público. El tiña unha resolución da alcaldía, pois se negou a levantar o posto cando a policía local, outra autoridade competente, lle dixo que tiña que levantar o posto e lle levou esa resolución da alcaldía. Entón, pois, ante eses feitos, a policía local fixe un informe, volvese a dictaminar outro decreto da alcaldía na que se non levantaba o posto, pois se lle ia a incautar toda a mercancía que tiña, porque anda que sendo mercancía legal, evidentemente o único que fai é empañar e manchar a imaxe da Festa do Albariño, entendíamos que por vendo interés xeral ese posto non tiña que estar aí.